No, porque, quer dicir, o que ten os papeles ben arreglados é o chan. Aí faríamos muro e xa arrancaría a cera desde o edificio de abaixo, darvos conta, xa para arriba para empezar a ampliar. Despois a Madanera asfaltada. É difícil de baixar polo que vos digo. No, vamos a ver, todas as calles van a levar pasos elevados, como estes que fixemos en Haciendas, pintados, e van a levar a cera pintada. Empeza no grupo escolar, dá-vos conta, na casa do Pacero. Vai todo, e pegado ao grupo escolar vai unha cera desas pintadas, para que teña predominancia o peatón. Entón, un pouco a reunión, a parte do tema das obras, para ver unha vez que pagamos eso, o sentido. Nós falamos con bastante xente, hai xente que prefiere como antes, como estaba antes, e era un pouco por ver eso. Porque claro,